O proxecto Vila do Mar, impulsado por artistas de Rianxo, regresa para embelecer a vila e para poñer en valor os artistas locais e galegos. O Vila do Mar volve a Rianxo para seguir embelecendo a vila. Tras o parón de 2020, a iniciativa volve con forza nunha nova edición que contará como novidade cunha escultura, ademais dos murais nos que xa están a traballar varios artistas. Estas actuacións que teñen como obxectivo mellorar espazos ás veces degradados, outras veces espazos desaproveitados, gañar espazo nos muros e humanizalos con intervencións artísticas. Ese é un pouco o obxectivo desta edición de Vila do Mar, que vai xa pola súa segunda edición, é unha iniciativa que cada 2 anos buscará desenvolverse no noso concello, tanto no casco como nas diferentes parroquias, onde hai diferentes intervencións en espacios públicos e tamén espazos privados. Con esta obra de Tucho Abalo, que despois nos falará máis os artistas desta intervención, o seu lugar de ubicación será unha das rotondas do Parque Empresarial, onde se situará, e ten así como grande particularidade un diálogo coa rianxeira e un diálogo tamén coa necesidade de sermos máis sustentables, porque se vai elaborar en parte con plástico recollido no noso concello, triturado, que formará parte do conxunto escultórico. Un dos impulsores da iniciativa, Nove Noel, precisou que están xa na metade do evento. Desta vez estánse realizando 3 murais e unha escultura de mans de varios artistas. Iria Fafián e Secone interveñen en 2 fachadas situadas na rúa Arcos Moldes e na estrada de Rianxiño. A artista local Julia Gil traballa no colexio rural agrupado de Asados e Tucho Abalo está a crear unha escultura na antiga lonxa de Rianxo. Bueno, o que se pretende coller o valor cultural que ten esta vila, non? Que xa ten unha historia e un peso así como importante, e coller todo ese valor cultural e leválo á rúa e transformalo en intervencións de arte pública para que poidan desfrutar todo o mundo, non? Tanto veciños como visitantes, e que dea como para desenvolver ideas, ou para inspirar, ou para motivar a xente, e tamén a creadores daqui, non? Para que, se teñen algún interese artístico, poidan canalizar de alguna forma, non? Que haxa como un equipo de xente que este aí, tirando. Nove Noel apuntou que a opinión da xente está a ser moi boa e gabou o traballo dos artistas, xa que realizan en apenas unha semana un traballo que en ocasións estenderíase máis de 3 meses. A opinión da xente que pasa e que vive no sitio, non? Que ao mellor é que máis nos importa, non? A que convive cas intervencións todos os días, pois é moi positiva, non? A xente cedeu espazos, non temos 2 espazos privados, non? Que son vivendas de xente, e en xeral a opinión é boa, non? Tamén hai que agradecer aos artistas porque están facendo un esforzo titánico por concentrar un traballo moi laborioso e moi grande en un pouco de tempo, non? Que é unha semana, en verdad. O sea, estánse facendo cousas de moito traballo en moi pouco tempo, e aceptan o reto e vamos, o sea, non estarían aquí se non foran capaces de facelo, pero ainda así é un esforzo, non? E hai que agradecerlles a eles e ao Concello por colaborar. Tucho Abalo está a facer a súa arte na antiga lonxa de Rianxo usando un material pouco habitual, lixo. Fixe moito hincapié en transformar basura en expresións porque penso que é máis como, en vez de ir a unha manifestación, pois fago esculturas con lixo, non? Entonces é a miña forma de manifestarme e poñer un pouco a voz en alto de como estamos tratando a nosa nai que é a terra, non? Entonces, partindo de aí, isto vai ser unha escultura de lixo que fixos unha acción de recollida con xente voluntaria e con moito esforzo. O material, pois é eso, xa ten unha carga simbólica, non? Despois, o que é a escultura en sí? A escultura inspírime en Rianxo, no mar, no peixe, nas peixeiras, nas rianxeiras, e dixen, vou facer a miña rianxeira. Pero a miña rianxeira en forma de peixe,
é un peixe ao revés, ao mesmo tempo é unha rianxeira, pois, mira ti, un peixe cheo de basura recollido na costa, unha rianxeira, non? Cheo de lixo. Transformar lixo en expresión facendo unha rianxeira para Rianxo, pois pareceume unha boa idea. O artista precisou que en condicións normais tardaría cerca de 3 meses en realizar a escultura e adiantou os pasos que lle quedan por dar antes de poñela na súa nova casa. Eu quero acabar hoxe de facer o molde e gustaríame á noite empezar a abrilo. Mañán, pois, gustaríame telo aberto. A partir de aí aplicaría desmoldeante a cada unha das pezas. Comezaría ca carga de resina con basura. Despois iría sellando as pezas que foran estando cheas, facendo un puzzle tridimensional, no? Con estas mesmas pezas. Pues, despois, cando xa están cheas de basura e selladas con fibra de vidrio por dentro, vaise facendo un puzzle tridimensional. E xa cando este a escultura outra vez así, pero rechea de basura por dentro, hai que picala. Hai que picar a escayola e deixar o material quenchín á vista. Despois hai no que pulir e hai no que acabar. Hai no que ir colocar e preparar o que é a rotonda, un montículo, bueno, xa o veredes. Penso que se cumplen os plazos, igual entre martes e mércores estamos colocando a escultura. Os artistas comezaron a traballar o 6 de setembro e rematarán as súas obras o día 12.